Ola, que tal? Boas tardes. É Xoves Santo e para moitos empezan as vacacións, estacións e aeroportos son hoxe un fervedoiro e tamén hai moito movimento nas estradas, iso que moitos optaron este ano por non viaxar ou por ir a destinos máis próximos. Aquí en Galicia o bo tempo axuda a subir as cifras de ocupación e tamén son bos os datos en Ferrol e Viveiro cas procesións como principal atractivo turístico, aínda que a oferta é moito máis ampla. Naturaleza, tranquilidad, comer bien, playas bonitas, paisajes increíbles. La comida un montón, tipo la tortilla de aquí, o sea, en Madrid no tiene nada que ver. La empanada también, o sea, se come súper bien aquí. Co seu prezo polas nubes, os combustibles convertéronse nun produto moi cobizado. A Garda Civil desartellou unha banda que se facía con el sen pasar por caixa. Actuaban nas provincias de Almería, Alacant e Murcia e estafaron case 200.000 euros facéndose pasar por empresas ás que lles cargaban a débeda. Hai 15 detidos. E xa están orbitando alrededor da Terra os 4 astronautas da misión Artemis II, unha expedición á Lúa que é histórica. 3, 2, 1, booster ignition. Ao pouco de engalar tiveron que afrontar un fallo nos sistemas de comunicación e tamén unha avaría no retrete, pero axiña resolveron. Con eses contratempos xa superados, teñen unhas horas para comprobar que todo vai ben antes de seguir camiño á Lúa. Levábamos 50 anos sin ir á Lúa e agora volvemos, posiblemente, para quedarnos, para facer un establecemento permanente que vai cambiar de todo xeito a toda a ciencia e todo o futuro da humanidade. Unha das imaxes clásicas deste Xoves Santo é o desembarco da Lexión no porto de Málaga. Chegaron a bordo do buque Galicia para trasladar a Ombreiros a imaxe do Cristo da Boa Morte. Para os malagaños é o desfile máis especial e máis emotivo da Semana Santa. E nos deportes estaremos en Vigo pendentes da renovación do adestrador do Celta. O club blinda ata 2028 un dos seus activos máis importantes. Claudio Giraldez ten o equipo sexto na Liga e en Europa están en cuartos de final. A aposta pola canteira é un dos seus sinais de identidade. Claudio é o primeiro adestrador do Celta desde o ano 2024. E no tempo ímonos desfacendo das nubes que tivemos pola mañá no norte e damos a benvida a outra tarde aberta. A excepción volve estar no extremo norte, onde non se retiraron as nubes por completo. As máximas tenden a baixar, pero a partir de mañá volverán subir con forza. O Xoves Santo marca o inicio das vacacións para moitos. As estacións e os aeroportos serán hoxe un ir e vir de xente e nas estradas tamén se nota un aumento do tráfico. Aquí en Galicia o bo tempo anima as reservas de última hora. Precisamente esas reservas que entraron nas últimas horas melloraron as previsións iniciais nas Rías Baixas. Estamos vendo a imaxe en directo da Ponte de Rande, que serve de conexión de importantes comarcas turísticas no sur de Galicia, Vigo, o Morrazo e o Salnés, onde están completos os alexamentos e nos lugares onde máis se vive a Semana Santa, como Ferrol ou Viveiro. No norte do país, nunha cidade como é a Coruña, esperan superar o 60% de ocupación, aínda que tamén contan con mellorar esa cifra cas reservas de última hora. Un dos motivos principais, o temor a que fixese mal tempo. Haberá que agardar o luns para facer balance, pero todo apunta a que a ocupación en Galicia vai ser alta nesta Semana Santa, cunha oferta turística para todos os gustos e cas procesións e o Camiño de Santiago como motores. Onte, por exemplo, chegaron 1.800 peregrinos a Santiago. No que levamos de ano xa chegaron un 22% máis co ano pasado. Ben sexa a Semana Santa tradicional, con dúas Semanas Santas de interese turístico internacional e outras 9 de interese turístico galego, están pois sendo foco de moitos visitantes, ademais de esa oferta gastronómica, de contacto coa natureza e tamén cultural, e por suposto o Camiño de Santiago. Os hotéis galegos andan estes días polo 60% de ocupación media, pero a taxa é bastante maior en puntos clave como a cidade de Ferrol. Xoel Rodríguez.
Sí, de feito, nesta cidade, Carlos, a ocupación nos establecementos hoteleiros sitúase alrededor do 90% para toda a semana, pero chega a picos de prácticamente o 100% de ocupación en xornadas festivas como a de este Xoves Santo. Iso nos hotéis, pero tamén outros establecementos como bares, restaurantes ou o comercio notan a afluencia de turistas chegados dende distintos puntos de Galicia, tamén de outras partes de España, e todo por esa Semana Santa que aquí en Ferrol está declarada como festa de interese turístico internacional. Iso no ámbito económico. No relixioso, lembren que esta tarde aquí na cidade departamental haberá 3 procesións, a da Mercé, a das Angustias e a de Dores, que pasan por ser ademais a máis nova, a de maior recorrido e tamén a máis multitudinaria respectivamente. Tanto na Coruña capital, unha ocupación dun 85%, máis ou menos. Un poquinho máis que a Semana Santa pasada. como en vilas costeiras como a Miño. Está sendo millor do que pensábamos. Ao final xa temos 100% xoves, 100% venres. Son moitos os que estes días veñen ás rías altas máis aló de Ferrol, epicentro das celebracións de Semana Santa, que rebosa visitantes. Son turistas chegados doutras partes de Galicia e do resto de España que buscan tranquilidade e gozar da comida. ¿De Madrid? De Madrid. Naturaleza, tranquilidad, comer bien, playas bonitas, paisajes increíbles. La playa muchísimo, como que me puedo pasear la playa 2-3 veces al día. Bueno, un poco de cambio de aires también y Coruña siempre nos gusta, así que aprovechamos que está cerca y muy bien, la verdad es que 3 días estupendos. Ay, los pescaditos, ¿cómo se llaman los pescados? Los pescados a la plancha que me comí, especial. La comida un montón, tipo la tortilla de aquí, o sea, en Madrid no tiene nada que ver. La empanada también, o sea, se come súper bien aquí. Ceos cubertos e temperaturas frescas, pero tempo seco que non impide ningún plan. El tiempo sí un poquito más frío, pero está muy bueno también. Sabemos a lo que venimos, sabemos a lo que atenernos. Son as Rías Altas, a Galicia do Norte, a outra Galicia. Mañá, por certo, faremos este telexornal en directo desde Ferrol. Acabamos de falar dos que veñen a Galicia, pero que pasa cos que adoitan aproveitar estes festivos para facer unha escapada? Pois que son menos que outros anos. A maioría preferiu quedar na casa e cambiar as viaxes por plans de proximidade. Só un de cada 4 españois marcha fora estas vacacións, nun contexto marcado pola incerteza económica e a suba de prezos, Iria Tena. Pois si, semella que están a ser unhas vacacións moi caseiras. Son poucos os que decidiron viaxar e os que o fan apostan por escapadas curtas e de turismo nacional. O principal motivo son os cartos. A suba de prezos nótase nas economías domésticas e as familias buscan conter o gasto. Iso sí, isto non quere decir que non se fagan plans especiais estes días, como ir a segundas residencias, facer pequenas excursións pola contorna ou ir a comer de restaurante. 7 de cada 10 españois van quedar na casa nunha das Semanas Santas menos viaxeiras dos últimos anos. Está todo muy caro, entonces pues tenemos familia por aquí, entonces quedaremos por aquí. Ahora los vuelos en Semana Santa sí que están bastante más caros. Igual máis adiante, pero ahora mismo é imposible. Cuata julio non toca. Os que collen a maleta fano para estancias curtas e en destinos nacionais. Fun a Sevilla e a Málaga e o resto da Semana Santa aquí na casa estudando. A maioría alega motivos económicos para conter o gasto nas viaxes. Eu vou por inserso. Non sei que xa hai con antelación, sacamos o billete hai 6 meses, creo que sí. E bueno, é ben. Non me plantei máis que nada polos precios, igual máis adiante. Moitos non marchan lonxe, pero iso non significa que non teñan plans. Venen familia de fora e aprovechamos a quedarnos aquí por Santiago. E a pasar uns días cas miñas primas na praia. Que aproveito para estar ca familia, que é o seu. Casa metade aposta por desplazarse a segundas residencias ou por facer pequenas excursións aproveitando que o tempo axuda. Podes ir á praia, está vindo bo tempo, podemos ir á aldea, podemos ir a moitos sitios, podemos nos quedar na ciudade e disfrutalo. Ahora vamos a pasar el día a Betanzos, que tamén tenemos aí unha pequeña casita. Fenomenal, mejor que aquí non se está en ningún sitio. Preto ou lonxe do fogar, o importante é gozar das vacacións e descansar. Tamén o prezo dos combustibles condiciona este ano as escapadas de Semana Santa. Volveron subir nesta segunda fase da operación saída. Sabela Romar.
É unha conversa constante, non? A dos prezos dos combustibles están especialmente caros. Iso afecta ou non afecta os nosos hábitos? Fai que modifiquemos, por exemplo, iso, o de viaxar ou non viaxar en Semana Santa. Falamos con algúns clientes, aínda que hoxe non hai moitos porque é día festivo, pero falamos con algúns condutores, hai opinións para todos os gustos. Ficticios caros, obviamente, porque o precio non se pode incrementar case dun día para outro como fixeron. Está carísimo, polas nubes. Faise imposible xa casi circular. Deixas parte do sueldo. Tamén tengo unha moto que al echar gasolina está algo máis barato. Y me voy intercambiando vehículos y estoy un pouco apañado, pero los precios, cuidado. Máis dúbidas que nos xurden facendo esta reportaxe sobre os prezos dos carburantes. Cambiamos os hábitos en función dos prezos? Enchemos ou non enchemos o depósito segundo canto nos custe o combustible? Notase unha barbaridade. O outro día teño dous coches, tiven que encher o depósito que estaba prácticamente vacío e por primeira vez na miña vida tiven que pagar máis de 100 euros. Si teño que votar, por exemplo, hoxe 10 e mañán outros 10, a cousa máis ou menos é a mesma, sempre voto a mesma cantidad. Se así a todo van viaxar en coche, ollo porque acaban de activarse 33 novos radares en toda España. Ata agora funcionaban en período de probas, pero dende hoxe comezan xa a multar. Dous deles están en Galicia, un en Carral e outro en Vigo. Xoán Pereira. Sí, este radar ubicado na VG20, a estrada que circunvala Vigo dende a autoestrada de peaxe de Bayona ata o porto de Bouzas. Leva meses instalado, estivo en probas con advertencia de sanción e é agora cando comeza realmente a multar. Ten unha limitación de 60 km por hora nunha vía ampla, pero que agora está sinalizada con obras. O outro radar galego que tamén comeza a sancionar nesta Semana Santa é un ubicado na Estrada Nacional 550 na provincia da Coruña. En total son 33 en todo o Estado que inician seu cometido sancionador coincidindo cunha operación de tráfico por vacacións en que se agardan 17 millóns de desplazamentos. Pouco despois de sair da AG57 circulando a 120 por hora en menos dun quilómetro, os condutores topan este radar cunha limitación de 60. Está no inicio da VG20, un itinerario que utilizan moitos usuarios do Hospital Álvaro Cunqueiro, traballadores de Estilantis ou veciños de Valadares, Navia e Bouzas. Cumprido o mes de grazas en sancionar, dende estas vacacións a multa xa é real. Se me poña a 60 terei que baixar a 60, pero non me parece justificable, porque ademais baixando na salida do Cunqueiro estaba 80, esa non a cambiaron. E agora poñen o radar ese que tes que ir despaciño co coche, porque se metes unha marcha larga, só a velocidade que coño o coche xa salta o radar. Unha velocidade de todo correcta, pero bueno, hai que adaptarse, non queda outra. O outro radar ubicado en Galicia que se activa nesta Semana Santa é o instalado no quilómetro 15700 da Nacional 550, preto do polígono do Concello coruñés de Carral. Ten un efecto moito máis sancionador que de prevención de calquera accidente. En toda España son 33 os radares que se activan nesta operación saída, 20 fixos e 13 de tramo, a maioría instalados na rede secundaria. Se activou o radar agora para Semana Santa, está claro que afán recaudatorio total. Os novos cinemómetros forman parte do plan da DXT que prevé instalar 122 dispositivos de control ata finais deste ano. Son moitos os visitantes que recibimos nesta ponte aquí en Galicia, pero son tamén moitos os galegos que aproveitan para cruzar a raya e que escollen algún destino no país veciño. En Portugal, sobre todo na zona norte, escoitar turistas falando galego é algo case habitual. Brais Suárez. Vale, gracias. Sí, como con cada época festiva, Portugal énchese de turistas do outro lado da raya. En concreto, nestes días, os hotéis falaron de cambios nas reservas influídas pola guerra de Irán. É dicir, moitos viaxeiros de outros continentes anularon os seus plans de viaxe a Portugal, pero isto acabou compensándose coa chegada de turistas de destinos máis próximos, como os galegos, que xa son uns dos máis habituais. Como mostra, os prezos dos autobuses entre Vigo e o Porto que están en máximos de ata 50 euros, cando normal son 10, porque efectivamente
este é un destino que non decepciona. Iso sí, para os que non viñan hai uns anos, o que decepcionan son os prezos, porque coidan que a cidade é moito máis cara do que adoitaba ser. Vimos da Coruña, viñemos en coche desde a Coruña, dormimos esta noite, a Porto, a verdad, que nos pareceu que mellorou fai nos últimos anos. E de gastronomía ainda estamos probando cousas, eso que chegamos xa fai 3 días, moi ben, moi variada, non só hai o bacallao como todo día, hai máis cousas, é moi ricas, a verdade. En Oriente Próximo sacode os mercados, a bolsa española leva toda esta mañá en negativo, cas empresas do IBEX 35 perdendo ao redor do 1,5%. Replica o que xa pasou nas principais bolsas de Asia, que tamén pecharon con perdas. Pola contra, o que se disparou de novo foi o prezo do petróleo, que supera a barreira dos $100. Reaccionan así as bolsas ao último discurso de Trump. O exército iraniano tamén respondeu a esas palabras. Teherán ameaza con ataques devastadores contra os Estados Unidos e Israel despois de que o presidente norteamericano ameazara con facer retroceder Irán á idade de pedra con bombardeos masivos nas próximas semanas. We're going to bring them back to the Stone Ages. When this conflict is over, the Strait will open up naturally. It'll just open up naturally. Imos agora ata a Gran Bretaña, que acolle hoxe unha reunión telemática con máis de 30 países para buscar o xeito de retomar o tráfico marítimo no Estreito de Hormuz. O Reino Unido, Alemanha, Francia e Italia encabezan a reunión na que non está España. Imos ata Londres, María Sabarís. Participan nesta reunión os países que o pasado 19 de marzo asinaron unha declaración na que condenaban a posición de Irán na guerra e pedían a apertura do Estreito de Hormuz, lembrando que a liberdade de navegación é un principio fundamental do dereito internacional que Irán debe respectar. España non está entre os asinantes desa declaración, tampouco participa neste novo encontro. Dende o Ministerio de Exteriores sinalan que España non fará nada que contribúa a prolongar a guerra, insisten en abogar pola desescalada, o diálogo e o respecto ao dereito internacional. Ni Londres nin Madrid confirman se España foi invitada ou non á reunión. O martes da semana que ven arranca no Tribunal Supremo o xuizo contra o exministro de Transportes, José Luis Ábalos, e o seu asesor Koldo García polos contratos de máscaras durante a pandemia. O Partido Popular cree que o procedimento tamén vai desvelar como chegou Pedro Sánchez a Moncloa. El señor Ábalos y el señor Koldo García por fin se sentarán en el banquillo y no olvidemos que ahí está el pecado original del sanchismo, que si Pedro Sánchez hoy es presidente del gobierno es porque antes fue elegido secretario general de forma fraudulenta, robándole las primarias a una compañera. En Andalucía hoxe reúnense os partidos á esquerda do PSOE, co aval da súa militancia. Podemos negocia con Izquierda Unida e con Sumar para concorreren xuntos ás eleccións autonómicas do 17 de maio. Mañá remata o prazo para rexistrar as coalicións. Nas últimas horas faleceu a nai do líder dos socialistas galegos. A través das súas redes sociais, o PSDG lamentou a morte de María Josefa Besteiro á idade de 94 anos. Esta tarde será velada no tanatorio de Lugo, cidade onde residiu a maior parte da súa vida, aínda que era natural de Castroverde. Tivo 3 fillos, Xosé Ramón Gómez Besteiro é o máis novo deles. Desde hoxe, todas as administracións públicas ou privadas están obrigadas a aceptar o DNI digital. Hai un ano que se implantou este novo método que equivale ao carnet físico e que serve para realizar prácticamente calquera trámite. Con todo, aínda quedan algunhas excepcións. O DNI digital leva un ano en vigor, pero non se usa moito. Non porque fun dos primeiros en baixalo. A xente non utilizaba eso. Agora sí, as entidades públicas e privadas deronlles un ano para que puideran adaptarse e o tempo que expirou. Dende hoxe están obrigadas a aceptar o DNI digital. Por ejemplo, para acceder a una discoteca, abrir una cuenta, hacer una compra o realizar cualquier transacción.
Pero como con todo, hai excepcións. Nos aeroportos e postos fronteirizos aínda non se acepta a versión móvil, tampouco para votar, e algunhas entidades do sector financiero e notarial tamén manteñen a obrigatoriedade do documento físico. Yo no lo tengo descargado, sé lo que es, pero se me hace un poco a mí ya a estas alturas del partido todo lo digital demasiado complicado. Pierdes el móvil, te quedas sin batería y ¿qué? Sí, todo, tu dinero, tu identidad y todo depende del porcentaje de batería que tengas en el teléfono. Del todo, por lo menos a día de hoy, 2026, non me fiaría. Sí que teño digital, por se algún día salgo sin carteira, pero casi sempre vou con el. Para usar o digital hai que descargar a aplicación Mi DNI. Se necesitamos amosar os nosos datos a un terceiro, temos que solicitarllos á Policía Nacional, quen os achega a través dun código QR. El código QR generado aparecerá en pantalla unos segundos y únicamente será válido durante ese periodo de tiempo. Me parece muy bien. La verdad no lo sabía. A ver, al final, entre llevarlo físico y llevarlo digital, pues tampoco pierdes nada. El móvil le llevas siempre. Co tempo que estamos, toda a xente debería xa empezar a pensar en ter as cousas digitalizadas. Hoxe pensei que vos iba a dar libertad e andar por aí un pouco, pero hai que seguir aí, hai que conformarse e aguantar. Aí vos queda a comidinha, a bebida e a sofrir o mellor posible que toca. Acaban de escoitar a Dictino, veciño de Sandiás, dándolles ánimos ás súas galiñas. O seu é un dos 40 concellos de Galicia onde se mantén o peche das aves de curral para previr a gripe aviaria. Cando oíron que remataba o confinamento, levaron unha alegría, pero logo tiveron que ler a letra pequena. Bueno, xa se levantou o castigo estes animaliños, pero bueno, despois lendo os concellos, que é con 40 creo que parece que lín, mirei a estaba o de Sandiás, entón digo, bueno, pois hai que seguir encerrados outra temporadiña para cuidarse. Nestes 40 municipios de Galicia, 5 na provincia de Ourense e onde máis en Pontevedra con 20, as aves de curral teñen que seguir pechadiñas nos seus galiñeiros ou en recintos cubertos con teas paxareiras ata por riba. Gustalle moito salir porque tiñas acostumbradas, que teño colado un prado, xa gustalle moito a erva, pero bueno, ten que ser así, ten que ser así. Sandiás está, xunto con outros 4 concellos limiaos, nunha zona de especial vixilancia. Unha señora que onte estaba toda contenta porque dixo, bueno, xa lle podemos abrir as pitas, e dixen eu, Ana, mira que non foi así, que puxeron unhas noticias que Sandiás e Xinzo que ainda siguen en confinamiento. Pois é unha pena que non desconfinaran porque a ver, as pitas así encerradas tamén tanto tempo non é ben pelas. O Boletín Oficial do Estado publicou onte o desconfinamento das aves domésticas agás nas áreas nas que hai alta probabilidade de interacción con aves silvestres e migratorias. Pois entonces é unha zona de risco, entonces será por a laguna que hai moitas aves destas da fora, cigüeñas e cousas de... Bueno, pois é por eso que esperen un ratiño máis. Cando teñamos liberdade xa saliremos a disfrutar, pero de momento non podes. Ten que ser así, hai que prevenirse e facer o que nos manda. Hasta luego. Un incendio nunha vivenda en Cidade Real deixa unha muller morta e 5 feridos. Foi na localidade de Carrizosa. A falecida é unha muller de 80 anos. Os restos resultaron afectados por inhalación de fume. 2 deles tiveron que ser trasladados a un hospital. Os bombeiros xa extinguiron o lume e investigan as causas. En Almería, unha dobre explosión nun bar deixou un morto e 3 feridos, un deles en estado grave por queimaduras. O falecido é un home de 81 anos que camiñaba por diante do establecemento no momento do estoupido, originado por unha bombona segundo as primeiras hipóteses. Tras a explosión, iniciouse un incendio e caeu parte da fachada do edificio. A Garda Civil desmantelou unha banda que estafou case 200.000 euros con combustible que obtiveron de forma fraudulenta en 3 provincias do sueste de España. Hai 15 detidos. Os membros da banda de estafadores desmantelada pola Garda Civil suplantaba a identidade de empresas reais para formalizar contratos online de tarxetas de combustible con empresas do sector de hidrocarburos. Despois facían pedidos de combustible e material que nunca pagaban, polo que as débedas recaían sobre as empresas suplantadas. Los miembros de esta red obtenían beneficios mediante la reventa del combustible y de los productos adquiridos a precios inferiores a los del mercado. A banda contaba cunha estrutura perfectamente definida e estivo activa entre xullo e novembro do ano pasado nas provincias de Almería, Alacante e Murcia. Durante a redada foron detidas 15 persoas. A los detenidos se les atribuyen los supuestos delitos de pertenencia a organización criminal, falsedad documental, usurpación de identidad y estafa.
Na nave dunha empresa de material eléctrico, os axentes interviñeron 18.000 litros de gasóleo obtidos coas tarxetas fraudulentas. En Vigo, axentes da Policía Nacional e da local interceptaron un home que levaba case 1 kilo de droga. Este que ven é o alixo, 12 bolsas cuns 250 gramos de cocaína e case 700 de haxix, algunhas ca imaxe do exfutbolista brasileiro Ronaldinho impresa. A súa actitude era sospeitosa, vírono saír dun edificio cargado con 2 bolsas e comezou daquela unha persecución de película. Sae correndo, comenzan a perseguilo polas rúas de Vigo, teñen que pedir reforzos, porque salta muros, escaleiras e demais. Polo camino desfaise das 2 bolsas, unha lanza nunhas escaleiras e a outra arroxa baixo dun coche, e os compañeiros as van collendo, ven que dentro xa hai sustancias estupefacentes e finalmente consiguen paralo pola zona de Beiramar. Tamén en Vigo detiveron 3 persoas relacionadas con varios atracos a bancos. Con esta operación policial lograron evitar un novo asalto que estaban planificando. Esta sucursal bancaria situada na avenida de Castrelos foi a última en sufrir un atraco en Vigo tan só hai uns días. O atracador armado cunha pistola simulada ameazou os empregados e conseguiu fuxir un botín de 40.000 euros. Este súmase a outros atracos que se produciron nos últimos meses na cidade, a raíz dos que a Policía Nacional, en colaboración coa Garda Civil, iniciaron unha investigación. Unha operación conxunta que acabou coa detención nas últimas horas de 3 persoas relacionadas con distintos roubos. Ademais, a investigación permitiu frustrar un novo atraco que pretendían realizar nunha entidade da cidade. Ante as sospeitas, os axentes alertaron a distintas oficinas para que pechasen as portas antes do horario habitual. Desde o ano pasado, en o que vai de 2026, hai unha pequena repunta deste tipo de roubos, un dos máis sonados nunha sucursal do barrio das Travesas, onde o ladrón conseguira fuxir con máis de 100.000 euros. As forzas de seguridade continúan co operativo para impedir novos asaltos. E xa detiveron a muller condenada a prisión permanente revisable por abandonar a súa filla acabada de nacer nun colector de lixo de Mallorca. Estaba en busca e captura despois de non comparecer o 22 de marzo pasado na Audiencia de Baleares para asistir á lectura do veredicto do xurado popular. Polo mesmo crime condenaron o seu cuñado e tamén a pena máxima e a súa irmá, que deberá pagar unha multa por non socorrer a meniña. E seguimos moi pendentes da busca do mozo desaparecido no río Miño en Carballedo cando emborcou co seu kayak. Este xa é o 4º día de rastrexo, Alejandro Álvarez. E polo momento, Carlos, sen ningún tipo de resultado. Hoxe o rastrexo levouse a cabo sobre todo pola auga, empregando unha Zodiac da Garda Civil, e durante ese rastrexo estivo presente o curmán do desaparecido, que lembremos que conseguiu poñerse a salvo tralo accidente. Grazas á información aportada por este mozo, os axentes lograron acotar un chisco máis o lugar onde aconteceron os feitos e arestora mergulladores especializados da Garda Civil están realizando unha serie de inmersións nesa zona. Lembremos que este operativo está sendo bastante difícil debido á orografía do lugar e tamén á turbidez da auga. Nos hoxe podemos falar con ese supervivente que aínda ten o susto no corpo e recoñece que sí, que nun momento desa travesía sacaron os chalecos salvavidas. El kayak se volcó por un viento, por un aire y fue eso. No supimos más que hacer. Yo no sé cómo salí del agua, si te digo la verdad. Anduve bastante, pero al final encontré a alguien que gracias a ellos pudieron llamar a la policía y aí empezó todo. O que se fixo foi marcar exactamente o sitio do accidente para que os mergulladores ahora durante a tarde poidan buscar ao rapaz. Tamén hai correntes de auga que poden levar o corpo non se sabe onde, non? Pero estamos esperanzados, non? Coa chegada da primavera, increméntase a práctica de deportes acuáticos como o piragüismo. Independentemente do tipo de embarcación que se empregue, tanto se trate dun kayak como dunha canoa, en primeiro lugar resulta fundamental saber nadar. Aunque é obligatorio o uso do chaleco salvavidas, que iso é o que te vai facer que flotes na auga, é importante saber nadar. A piragua é moi fácil que des a volta, que volques. Eso pode pasar de vez en cando a todo o mundo, por moi ben que remes. Para evitar incidentes,
Os expertos recomendan manter a calma e agarrarse á embarcación. E se non está de man, nadar no sentido da corrente. Que darlle rápido a volta para que non se afunda e te enganches a ela e tes algo que flote a parte do teu chaleco. Deixarse levar pola corrente. No caso de que a piragua se fora e non temos esa opción, nos agarramos o chaleco, facemos o que é a posición do morto, os pés tamén hacia delante e a corrente nos vai levar sempre a un remanso. Os clubes de piragüismo, que no noso país contan con milleiros de padexeiros federados, adoitan ofrecer xornadas de portas abertas nas que se iniciar na práctica segura dos deportes acuáticos. E atención tamén se navegan polo mar porque en Galicia están 3 das zonas de maior risco de toda España pola presenza de candorcas. A boca da ría da Arousa, a Costa da Morte e a zona de Fisterra son as 3 áreas de alto risco de interaccións con candorcas que o Ministerio de Transición Ecolóxica sinala en Galicia. Nas partes máis coloradas é onde o ano pasado se rexistraron máis casos. Os datos entre 2025 e 2024, por exemplo, son os mesmos. Temos o mesmo número de interacción. Pode que no estreito descenderan un pouco, pero tamén é certo que o ano pasado a difusión das candorcas polo resto da costa foi moi temprana. Polo tanto, non estiveron tanto tempo nun mesmo sitio. É dicir, repartíronse moito máis e, polo tanto, as interaccións repartíronse moito máis pois cara a Portugal, Galicia e o Cantábrico. A CENMA e o Goberno recomendan evitar esas zonas na navegación, e se hai un avistamento, parar o barco. As candorcas veñen detrás do atún vermello, unha especie que se recuperou nos últimos anos e que é o seu alimento favorito. Un incentivo non para que haxa máis interaccións. A comida está aquí máis tempo, elas tamén, e polo tanto tamén coincide en tempada onde aquí hai máis barcos. Candorcas, golfiños ou arroaces sempre formaron parte da paisaxe marítima galega. Ás veces, deixando imaxes tan espectaculares como esta en Sanxenxo. E ollo porque se amplía a alerta sanitaria por listeria en produtos de salmón afumado. Xa son 2 os lotes contaminados que se venderon en toda España baixo a marca Carrefour, ademais dun lote de Scandia e de Gourmet. Retiráronos nas tendas, pero se teñen algúns destes produtos na casa, é importante que comproben se proceden dos lotes afectados. De ser así, non os coman, e se os consumiron, estean atentos por se teñen síntomas de intoxicación para ir ao médico. Toda a información está na web da Axencia de Seguridade Alimentaria. Unha cidade galega, Ourense, é das máis contaminadas de toda España. Un informe sobre a calidade do aire sitúa a cidade das Burgas diante incluso de Madrid ou Barcelona. As partículas en suspensión respirables máis pequenas sitúan a Ourense como a cidade de España máis contaminada. Me sorprende, la verdad, porque siendo una ciudad tan pequeña, ¿por qué tiene tantas micropartículas? A simple vista non parece que Ourense sexa máis contaminado, teña máis grado de contaminación que Madrid. A máis contaminada de Galicia? É de España. É de España. A mí parece unha barbaridade. É por qué? Esas partículas en suspensión son máis habituais en Ourense non porque as provocamos máis que en Madrid ou en Barcelona, senón que temos menos tráfico rodado, pero as características orográficas da nosa cidade, como é Ourense, que é un valle onde se fai unha inversión térmica e onde a ventilación natural está moito máis baixa que noutras cidades, fai que esas partículas non se renove ese aire e acumúlense máis en suspensión. Vendo así, sí. Estudiando así, sí que pode ser. Se nota en el ambiente. ¿Por qué? Pues cada que salgo tengo tos y se siente en los pulmones esas micropartículas. Que os índices de calidade de aire acostumen a ser peores aquí que en outras cidades trae consecuencias para a saúde, sobre todo en persoas con doenzas respiratorias e en pacientes vulnerables. Incluso nos pacientes sanos poden ter tos, máis risco de infeccións respiratorias. A que medidas se poden tomar? Estar pendientes desde o teléfono móvil de ver cando é o índice de calidade de aire, en que porcentaxe está. Oxe, a calidade do aire en Ourense é boa, pero e cando é mala? Que non debemos baixar a garda. Pois, por exemplo, un día de calima no Sáhara, que esas partículas están que casi se ven, non? Pois que non salir da casa ou facelo con FP2, especialmente neste colectivo vulnerable, e sobre todo sentidiño. Artemis 2 xa voa en dirección á Lúa. É un lanzamento histórico que marca o inicio dunha nova carreira espacial entre os Estados Unidos e a China. A tripulación afronta unha viaxe de 10 días que poñerá a proba a tecnoloxía máis avanzada da NASA. 3, 2,
1, booster ignition, and lift off. É un lanzamento histórico, a humanidade volve á Lúa. Wow! Oh my goodness! That is spectacular! Así reaccionaban os xornalistas que o viron en Florida e que saben da súa importancia. Levamos 50 anos sin ir á Lúa e agora volvemos, posiblemente, para quedarnos, para facer un establecemento permanente que vai cambiar de todo xeito a toda a ciencia e todo o futuro da humanidade. Os tripulantes da Artemis 2 bateron un récord histórico, convertérense nos humanos que máis lonxe estiveron en órbita ao redor da Terra en medio século. É unha proeza da ciencia. O proxecto é seguramente a cousa máis complexa que podes facer un ser humano. Dende todo, dende o foguete ata a orientación da navegación, manter a xente viva é tremendamente complicado na situación dun espazo que é un sitio tremendamente hostil para os seres humanos e incluso logo chegar incluso a lunizar, a baixar a Lúa, que será a seguinte fase, é do máis complexo que se pode facer, non hai nada máis complicado. Os 4 astronautas voan nestes momentos na cápsula Orión, onde pasarán os próximos 10 días nunha viaxe que os levará a rodear o satélite. Tomarán imaxes da súa cara oculta cun gran valor científico, aínda que non hai que esquecer a relevancia política do proxecto. NASA is back in the business of sending astronauts to the moon. Esta misión dará acceso no futuro ao resto do sistema solar, como Marte, e tamén a posibilidade de minar asteroides, que é clave pro futuro da humanidade, segundo os expertos. O Papa León XIV presidiu a misa crismal do Xoves Santo na Basílica de San Pedro na súa primeira Semana Santa como pontífice e abogou por unha igrexa afastada da prepotencia. Xa pola tarde, o Papa recuperará algunhas tradicións. Estamos en Roma. Javier Romero. Así, o Papa León recuperará esta tarde a tradición de celebrar a misa do Xoves Santo na Catedral de Roma, que non é o Vaticano, senón San Xoán de Letrán. Ali lavará os pés a 12 sacerdotes, porque hoxe, entre outras cousas, é o día no que a Igrexa celebra tamén a institución do sacerdocio. Trátase dun xesto que non se veía desde hai moito tempo, pero o certo é que o primeiro día da Semana Santa, neste primeiro día, o pontífice quere dedicalo aos sacerdotes. Esta mañá, de feito, houve outra celebración litúrxica na que lles pediu humildade e construir unha igrexa afastada da prepotencia. Un dos sons máis típicos da Semana Santa é o das tamborradas que se celebran en Albacete e en Córdoba. Polas rúas albaceteñas de Ellín, máis de 3.000 tambores tocaron durante todo o día de onte. Tamén polas rúas da localidade cordobesa de Baena, unha tradición ancestral que representa os insultos que recibiu Cristo por parte dos xudeus, unha tradición que está declarada como patrimonio inmaterial da humanidade. Unha das procesións máis icónicas da Semana Santa en Andalucía é o desfile da Lexión en Málaga. 160 cabaleiros e damas lexionarios participaron no traslado e entronización do Cristo da Boa Morte, patrón deste corpo militar. Os lexionarios chegaron ao porto de Málaga no buque anfibio Galicia e percorreron as rúas da cidade ás que saíron milleiros de veciños e turistas a ver este desfile que remata co traslado da imaxe ao seu trono. É un dos momentos máis emotivos e máis multitudinarios da Semana Santa en Andalucía. Ben, aquí en Galicia as procesións máis agardadas son as de Ferrol e de Viveiro e neste Xoves Santo teñen por diante unha axenda ben completa marcada por fin polo bo tempo. Semana Santa en Ferrol con tempo seco e previsiblemente solleiro. 400 anos de historia e de paixón enchen xa as rúas dunha cidade que agarda con fervor as procesións programadas para este Xoves Santo. A 6 da tarde temos a procesión do noso Pai Xesús da Humildade, que despois de 2 anos con choiva por fin pode salir á rúa e pode estrearse a imaxe no seu recorrido completo. Pues vamos a descansar para poder ver la procesión del Jueves Santo, que sale de noche. Sales a la calle por la tarde y ya hay cualquier procesión, si es a las 7, la de las 9, cuando sea, pues se vive mucho más. Es muy emocionante. A 7:30 será a quenda da procesión da Nosa Señora das Angustias. Despois, e ata ben entrada a madrugada, chegará un dos momentos máis agardados, o da procesión do Santísimo Cristo da Misericordia e María Santísima da Piedade. A Semana Santa de Viveiro, ao igual que a de Ferrol, está declarada Festa de Interese Turístico Internacional. A localidade mariña recibe estes días multitude de visitantes que non queren perder esta cita coa tradición e a relixión. Temos ido a Andalucía, pero hai que mirar en Galicia. As procesións, porque sí, que son espectaculares. Pues veremos la procesión.
A procesión da última cea desta tarde é das que máis expectación esperta. Saca a rúa un impresionante paso creado en 1808 por un artesán local que, segundo contan, para tallar os apóstolos inspirouse en mariñeiros da vila. Dúas procesións máis, a do prendemento e a da misericordia contra a medianoite, pecharan un Xoves Santo en Viveiro cheo de devoción e de arte sacra. Nesta ponte será extraño non cruzarse con máis dunha autocaravana. Están en pleno auxe e esa moda obriga a adaptarse a lugares como Panxón, en Nigrán. Ali acaba de abrir a área máis grande de Galicia para este tipo de vehículos. A apertura das novas instalacións responde á necesidade de ofrecer espazos regulados, cómodos e equipados para o turismo de autocaravana en constante crecemento. Cada ano aumentan as matriculacións de autocaravanas e cada vez somos máis os autocaravanistas. Moitos precisamos de servizos. máis coa normativa nova que impide que en algúns concellos podemos aparcar, ainda que non é moi xusto, pero é verdad que está posta así a normativa, sí que fan falta máis sitios como este. En poucos días de funcionamento por estas instalacións xa pasaron visitantes de varios países europeos e norteamericanos. Nas aplicación esta que hai na Parafornal, que así máis está, que acababa de abrir, vimos que tiña bons servicios, que tiña, bueno, nos buscamos áreas con baño, porque nosa furgoneta non ten baño. La verdad es que está fenomenal, principalmente, bueno, es que es muy grande, tiene bastantes servicios y luego el entorno, está cerquita de la playa. Nunha contorna natural privilexiada e moi preto da praia, este camping con 32.000 metros cadrados conta con todo tipo de servizos para os usuarios. Temos zona de churrasqueiros, temos, como decía, lavadora secadora, baños, duchas de agua quente, un poquinho de todo. Lugares como este impulsan aínda máis o turismo de autocaravana que vai camiño de converterse nunha das opcións favoritas para viaxar. Temos unha Semana Santa de contrastes no tempo. No sur e no levante da península esperan ata 25 graus de máxima esta tarde. Iso sí, como poden ver, con bastante vento en Valencia. E mentres nas montañas apuran a temporada de esquí, aínda queda unha semana de estacións abertas en toda España. Nos Pireneos hoxe está previsto que neve. A Semana Santa tamén chega a Galega. Esta tarde estreamos Os Elixidos, a primeira serie sobre a vida de Xesús de Nazaret e os personaxes que rodearon as súas vivencias. Hai historias que cambiaron o mundo. E se a máis coñecida de todas non fose como xa contaron. E se detrás dos milagros houbese persoas como a ti. Non elixiu os perfectos, elixiu os que non tiñan nada, a persoas rotas, buscando unha segunda oportunidade. E con elas cambiouno todo. Máis de 700 millóns de visualizacións, vista en máis de 175 países, traducida a máis de 600 linguas, máis de 17 millóns de seguidores nas redes sociais, máis de 40 millóns achegados por espectadores. Os Elixidos, o fenómeno que emocionou o mundo, chega agora a TVG. Vive a Semana Santa a Galega. Pois seguimos falando da Semana Santa, xa que esta tarde, despois do panorama encapotado que tivemos durante a mañá en moitas zonas do norte de Galicia, fíxense a previsión, a evolución para as próximas horas, porque irá clarexando tamén no norte. É certo que lle está costando un pouquiño máis, aínda en algunha zona, sobre todo de Lugo, temos nubes baixas, pero é certo que a medida que vai avanzando a tardiña tamén irá clarexando con eses ventos do norte que van deixar de novo unha sensación, digámoslo así, incómoda, non? Porque as temperaturas nada teñen que ver coas de onte. En algunha zona, como por exemplo en Ourense, ata poden baixar 7 graus. Onte rozábamos os 27 e fíxense a previsión, 20 de máxima para esta tarde. Pero tranquilidade, xa que a partir de mañá volverán a ascender con forza as temperaturas e, como sempre, contámolo todo despois de Sevilla Información Deportiva. Parece a atmosfera de Marte, pero non, son imaxes de Grecia. Unha forte tormenta de po africano tingue o ceo de laranxa e de vermello a illa de Creta, que está paralizada. Houbo que cancelar varios voos e a maioría dos ferris permanecen amarrados a porto. Esta masa de po do Sáhara ven acompañada de ventos furacanados e treboadas eléctricas. É un fenómeno habitual a esta altura do ano, o raro é que sexa tan intenso.
E dunha imaxe hostil á natureza, como esa tormenta de area, a outra máis amable é a historia dunha terra que se redime, a de California, tras os incendios que a devastaron o ano pasado, así locen hoxe os seus campos xusto ao pé da megacidade de Los Ángeles, cubertos de papoulas alaranxadas, un exemplo máis de que a vida sempre se abre camiño. Recorden que mañá faremos este telexornal mediodía desde Ferrol. Ata loguiño. And you say you belong to me, ease my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together.